señoras e señores, son as 6:28 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo aquí no Voltas co Prato, como cada tarde estamos na Televisión de Galicia facendo receitas. Receitas que, por certo, xa sabedes que están todas penduradas en @voltascoprato. Aí é onde nos podedes seguir, mandar receitas e nós xa poñemos os cociñeros. Vámonos recibir con fortísimo aplauso a Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Atención, fixádevos que animado ven o público hoxe. Un aplauso, por favor! Increíble, increíble. Claro, o bonito de cando ven xente é que pensa que vai comer neste programa, pero en realidad non damos nada de comer aquí. Que tal a fin de semana, Xulio? Moi corto. Corto. Xa, hoxe madrugades para traballar. Sí. Que pena, Eu madrugo todos os días, Que Cayeta. pena, A xente normal madruga todos os días. No, pero a que hora te reguiches? Hoxe ás 5 menos cuarto, por aí. Iso non é madrugar, iso é un sacrificio. E mira que boa cara a esta hora ainda. Bueno, eso dilo ti. Begoña? Moi largo, foi moi largo o fin Por de qué? semana. Porque tuvemos moita xente no restaurante, foi un fin de semana. O sea, que fixetes cartos para enterrar. Bueno, a ver, fixen, claro, familia, pero... Xa está, non quero Claro. saber nada máis. Señoras e Sí, sí. señores, imos cociñar a ver que nos trae Adela de Redondela. Chámame Adela e son de Redondela. Hoxe quero contarvos como fago un pastel de pataca e cabaciña. O primeiro que temos que facer é cortar en rodas finas unha pataca, unha cebola e unha cabaciña. E despois preparamos un molde con papel de forno e vamos colocando as verduras por capas. Pataca, cebola, cabaciña, pataca, cebola, cabaciña, pataca, cebola, cabaciña. E botarlle algo de queixo mozzarella por riba. Isto todo vai ao forno 20 minutos a 180 grados. E a disfrutar, espero que vos guste. Pataca, cebola, cabaciña. Pataca, cebola, cabaciña. É difícil, É como un trabalingües. Pataca, cebola, cabaciña. Que mires? Están dando un Está premio. pensando que coincidía ca receta dos meus ingredientes. Na máis. Pero xa os calculei. Na máis. Coinciden un 75%. A ver, ela propoñía un pastel, non, creo, de pataca. Ti que vas facer? Eu vou facer Xulio Mato. unha pataca Cebola, cabaciña. con chourizo e ovo. Pataca con chourizo e ovo. Sí, pero como leva ervas aromáticas, supoño que ela lle botou sal tamén, entón imos coincidindo así. Xa, Unha pataca Hasselhoff. No. Será Hasselback. Hasselback. Entre Hasselback e Hasselhoff. Eu fago a Hasselhoff. Como Hasselhoff, non? O do No, Coche Fantástico. Hasselback. Aplauso, aplauso aí. Aplauso, aplauso, aplauso. Pataca, Coche Fantástico, non? Hasselback, sí. Hasselback. É unha receta sueca, pero é moi... campa moito despois no plato, é moi rica. Entón, a ver se... Isto está che fervendo, Begoña. Gústame moito que diga campa moito no plato, non sei que quere dicir. Deixa que supoño ferva. Pois que queda ben, que queda será bonito, que será luce, bonito. luce. Vale. E a señora dos cartos desta fin de semana? Sí, é jodido o lombo. A ver. Vale, que tal? Que vas facer? Pois vou facer unhos gofres de patata. Gofres de pataca. Gofres de patata. Como gofres de pataca? Unha receta belga. Ajá. Eu teño familia ali emigrada, mandalle un bico. Aos belgas, veña. Aos belgas. Un bico para a familia que ten en Bélxica a nosa queridísima E Begoña. vou facer unhos gofres de pataca. Vale, porque os gofres Algo son diferente, originarios, vou non? usar tamén ovo. Si, os gofres son originarios de Bélgica. De Bélxica. Vale, vale, vale. Pois, receitas curiosas, diría eu, no A Voltas co Prato hoxe imos cociñar pataca. Vamos con Xulio, veña. Arranca, Pablo. Que tal, Hasselback? Hasselback. Hasselback. Bueno, Como se primeiro vai vou iso, presentar o Begoña? invento que teño aquí montado, que é así moi artesán, con 2 culleres de madeira, É un pouco de papel unha film. cullera e unha espátula, e un pouco de film para que me faga así tope, ves? Entón, porque o primeiro que teño que facer é cortar a pataca. Non entendín nada do que vas facer con iso. No, isto vou facer que me faga de tope e que non me baile, desta maneira vou evitar que me baile, entón vamos a ir cortando. A ver, Isto vai facer de tope, para non cortar de todo. para non cortar de todo a pataca. Eso. Vale, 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 xa Entón, entendín, vai parar aí. xa entendín. Ves? Entón, puxeches unha culler máis unha espátula de Isto madeira. sirven dous palillos chinos, sirve, que sei, 2 tubiños que teñamos na casa, 2 listores de madeira que lle roubemos ao carpinteiro, sirve calquera Pero cousa. escoita, o importante entón é non chegar... Eso ves, Eso, o importante é que non pase isto que lle acaba de No, pasar. eso é porque Que se lle por escapou facerche- unha. Non podes hai chegar que abaixo. cortar sin chegar abaixo, Claro. para qué? Para que nos quede algo como isto, ves? E que Como un nos faga- abanico. Que nos faga corpo. Ah, é un abanico de Que pataca, vale, un vale, abanico vale. de pataca, que nos quede, ves? Que nos quede corpo. Sí, sí, sí. Mételles no Isto medio. despois no forno vais a nos abrir. Eso podo meter aí. Sí, mete no medio, aí vai. Isto despois no forno, co calor, xa se vai ir separando. Vale, entón- E despois, eu voulle dar ahora 45 minutos de forno, e despois o que abra, voulle meter cousiñas polo medio, e vámoslo terminar no forno. Podes meter o que queiras.
O que ti queiras, Eu podes voulle meter, por exemplo, chourizo e queixo. Ti podes meter o que queiras. Chourizo e queixo. Claro, ti podes meter, ti queres moito de verdura, Sí. podes meter Sí. unhas navizas. Vale. Eu voulle meter chourizo e queixo. Tamén, chourizo e queixo. Entón, antes de enviálas ao forno,vala sazonar ou algo, Sí, non? Salpimentar. eso podemos botar o que máis nos guste. Voulle botar un pouquiño de allo en polvo, unha pouca pimenta, Ajá. un pouquiño orego. Vale. Vai quedar unha cousa. Eu penso que vai quedar unha cousa moi O rica. sea, esta é a pataca fantástica, non? A Eso. Hasselblad. E despois vou facer unha cousa moi chula con huevos. Vale. Cólleme outra vez. Estaba facendo mal, que No, saibades. Estaba facendo wow, mal. Tánselle rompendo, non deberían. Mira, ves como abre isto? Aquí cólleche de todo. Mete Cólleche hasta o que facturou Begoña. Mira, aquí Entra os de 500, aquí os de 200. Aquí entran os billetes todos que fixaste este fin de semana. Sí, ou el, que el ten 20 traballos, ou así. Ai. Ti algún Na momento tele, viras isto? na tele non pagame. Eu Sí. teño feito tamén para guarnicións. A mí En serio? mólame moito, sí. Sí. Está moi guai. Está moi chula. Mira. Ten moi Begoña, de artesano. feito, ten un truco que me explicou antes, que lle mete un pau de brocheta, o sea, un pau chino polo medio, Por entón baixo. falle de tope. Sí, Te vai faime de tope. como- Entón xa O sea, está. atravesas cun pau dun lado ao outro, non? Eso é, sí. É bo truco este tamén, Claro. Atravesas cun pau dun lado ao outro a pataca, e así, moi ben, A Joder, verdade é que estas a ver. están saindo ben, Porque Veña. Cañotas, non lle ao fixo, principio- non lle fixo carpinteiro. Claro, No, é que ¿Ves? mira pallo. Falta É que yo mira, a ver, carpinteiro. o invento está ben. No, está pero- ben, está ben, mira, Está está ben, salindo ben. está ben. Vamos a ver, se a pataca está no aire, lógicamente, vai chegar ao final da pataca antes que a... Sí. Foi cañetas, levo dúas patacas cortadas ben, corto unha tallada mal, Vámonos deixar. Marchamos con Begoña porque podemos facer moitísimas cousas ca pataca. Imos ver que é o que fai. escoita, Begoña, eu, va, cando que teña que queres? meter no forno, avísote. Avíseme, Vale. veña. Vamos con Begoña. Mira, estou nos cortando moi finiñas para que se me cozan rápido. Sí, Xa teño a auga xa tiña fervendo, biches? sí. Xa tiña previsión. Previsión de fervedura. De fervedura. A que che falta. Si, o a ti. E vai. Bueno, Oiches, mira unha cousa, Eh, porque ti dixeches que vas facer gofres. Sí. Pois eu non teño unha gofreira na casa, que fago? se non tes unha gofreira na casa, hai uns moldes que Ajá. podes comprar en cualquier bazar ou en cualquier Sí. tienda así de pastelería ou Sí. así. E podelos facer no forno. Pódense facer no forno ou se non podes facer nunha tixola tamén. Pero se os faz na tixola quedan con forma de tortita. Claro, quedan con forma... A ver, non quedan igual, pero o sabor vai no manteñer da pataca. Pero o bonito é que Se non teñen queres eses gastar- ocos para enchelos de Claro, de sustancia. salsas ou de sustancia, cousas así, non? claro. De condimento. Sí. Ai. Pero se non tes, pois non tes. Bueno, Que vas facer? se hai xente na casa que tamén cociñe patacas de forma especial, que nos chame, por favor, 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, xe cociñando patacas, que hai miles de receitas, non, Bego? Con Sí, patacas. moitísimas. Cantas dirías que tes ti na túa cabeza de cociñeira? Mira, dicen que hai 1000 variedades diferentes de pataca. Ajá. Entonces, imagínate, con cada clase de patata pode facer, eu creo que casi 1000 ou 2000 recetas con cada Mima, unha. entón estás millóns de Ter receitas. millóns de receitas. E ademais de todo iso das receitas que nos tedes que contar, tamén repartimos cartos, 50 euros dunha vez, 50 de outra, no Voltas co Prato, moi atentos hoxe ás preguntas porque repartimos cartiños como todos os días. Que máis, Begoña? Vou Cañotas. che explicar. Espera, quer ir ao... No. Quer ir ao forno. El ten preferencia para todo. Veña, Ele dalle. é así. Non é Veña, preferencia, Vamos non é comer, preferencia, veña. pero son Sí, vamos ao 45 forno. minutos. A ver, que lle botaches por riba? Mira, Allo, dixeches? allo en pó, un poquinho de orego, sal, pimenta e aceite de oliva. E agora para o forno. E agora 45 minutos ao forno a 180 graus, vale? 45 minutos, A 180 graus. que son queres? Que son? É igual, o que Cacho queira, o que queira, o sea... Un cas. Veña, seguimos con Begoña. A ver, Bego. A ver, vamos alá. Vouche explicar rapidamente por esta receta que teño aquí. Ai, chuleta, Galicia. Home, claro, porque, a ver, Ai, chuleta. eu vouche facer Aquí a temos a ollo. chuleta de Begoña. Pero- Begoña, ingredientes, pataca cocida. Veña, vai dicindo ti. Veña, vouche dicindo eu. Veña. Patata cocida 300 gramos. Vale. 400 gramos de auga. Auga, sí. Vale. Entón vamos a irlle cascando a auga. No, Aí si vai. ler tamén sei ler eu, Menos mal, tuvamos suerte, gracias. Ler tamén. Leite. Si queres, vou chulendo, non? A ver se distingues este queixo. Ah, Vas no, pensar onde é. mire, sin tocalo xa sei de onde é. De leite canto. De leite, telo aquí. 200 200 gramos. de leite. Vale. De queixo estás por aí? De queixo 250. De queixo 250. arzúa ou tetilla. Neste caso Exactamente. arzúa, non? Arzúa. Vale. Neste caso, 2 ovos. Ajá. Viches os huevos. Estes ovos que son dos teus Da de miña lá. casa. Son Sí. dos de lá. Sí. Vale, mira. Aí Un vai. huevo contra Voulle outro, botar- por qué? Voulle botar un... Porque un sempre é máis duro que o outro. Aí está. Hai algo que aprendiches. Ves? Hai Estou cosas moi que- orgullosa Debe de ti. ser o único. Hai cousas que vou Sí, aprender. estou moi Vale. orgullosa de ti. Que pasada. Vale. Fariña. Fariña. Vamos ir botando así tamén. Eu sabes que me gusta facer un pouco así, un pouco a ollo. Sí, pero fariña aí tes 150 gramos. O que pasa é que vas botando... pero vou a ir controlando. Claro, non a botas toda de golpe. Que textura necesitamos nesto? Que sea un pouco Unha cremosina, textura, non? claro, un poquinho máis espesa co que unha filloa.
Vale, un pelín máis. Para dunha que a filloa. xente sepa que es que manteiga, Ajá, mira, canto che pon de manteiga? 100 gramos. 100 gramos. Moi ben. Vale, queres que chame a convidade, se ti me deixas? Se queres, Ti me chame. deixas, Sí, vale. sí, así explicámoslo. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Eu creo que vai recibir un fortísimo aplauso. Adela de Redondela! Hola, Adela. Que tal, como estás? Moi ben, a verdade. Escoita, tes aí a todo fan club, Sí. Tanto de... Quenes son a todo isto? Son os meus compis de clase. De clase de que? Estudiamos Comunicación Audiovisual na Universidade de Coruña. Un aplauso para a xente de Audiovisuais da Coruña, que está con nós, coche, no voltes co prato. Vamos ver o de Begoña, vente con nós, Adela. Vente por aquí. Bueno, boteille. Vou facer un gofre de pataca. Vale. Que é un pouco máis moderno co que vai facer Julio. Entón, isto leva pataca, leva leite, botelle un pouco de sal e de pimenta para salpimentalo xa, fariña, un pouco de queixo de arzúa, manteiga, e agora voulle botar o lévedo, vale? Que son como uns 3 gramiños de lévedo. 3, na máis. Chegalle ben. Sí? Sí. Ah, E non agora vamos sabía. a botar a pataca xa. A pataca que se Vámola coceu... escurrindo. A pataca Vale. coceuse aquí en directo, eh? Sí, sí, a ver. Se a botáchela... Mira que finiña está. Sí, sí, Ao a moi final, fina, cócese rápido. Cócese Sí, sí. rapidísimo. Vale. Mamá, pero que pouco tempo, non? Sí. Verdad? É que se coceu na super rápido. Si, É que é moi moderna a pataca. Entón, coce Mira, rápido. mira. Mira. Vale. Esta, mira como rompen, ves? Sí, e Están con esto, cocidas. con esto vas facer a Con masa isto vou do facer a gofre. masa do gofre. Vale. Sí. Vale. Ahora vou facer o que máis te gusta a ti. O que máis odio... Bueno, o que máis odio non. O que máis odian os nosos compañeros que poñen os micros. Claro. Que é cando utilizas o batedor. Así que Vamos a apagar esta foto. marchamos con Xulio, Moi vale? ben, perfecto. Veña, ala, vamos con Xulio. Vente para aquí, ponte aquí. A ver. Xulio, conta allí. Bueno, pois Adela. eu estou facendo unha... Hola, Adela. Estou Hola. facendo unha receta super antigua, Super antigua. como di Begoña, unha receta dunhas patacas Que? Hasselback, vale? Que están no forno, están Que son aí unhas no forno patacas que cocendo. están, enseñoches aquí. Ah, vale. Pues, primeiro A ver, corteinas, boa pinta ten. corteinas moi finiñas, ahora vámolas a asar e despois voulle meter polo medio un poquinho... Gusta o chourizo de queixo? Sí, sí. Pois mira, A mí gusta de perfecto. todo. Entón vamos a Vale, meter un vale, poquinho de vale, chourizo, un poquinho de queixo e vamos deixar que gratine outra vez. Despois vamos a facer unha salsiña a partir dunhos ovos que vamos a fritir. Vale. Unha Vale. salsa cos ovos. Unha salsa de ovos. De ovos. Unha salsa Vale, de vale. ovos, patacas, ovos e chourizo. Ovos, Me río chourizo. del gofre. Ovos, chourizo, pataca, queixo. A pinta ben, eh? A Hombre. receita pinta ben. Bueno, chegou un momento que lle temos que preguntar a Adela cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis? Do que estás vendo hasta ahora, eh? Moito non se parece ninguna. Ninguna, e menos o que Pero mandaches bueno, ti. sí. Non che fixeron nin caso. No, Bueno, pero bueno, Eso non fixeron. sempre fan así, tampouco Bueno. é novedad. Bueno, pois non sei, creo que de momento esta. Ui! Creo. A de Xulio, temos unha Xulier aquí entre nós, eh? Bueno, pois despois terás que decidir probar a ver que é o que pasa. Vouche mandar ir á zona de sufridores e despois Vale. chamamos. Vale, un aplauso para Adela de Redondela, que está con nosco. Gustoume o nome porque rima, sabes, tamén, Adela de Redondela. Entón A mí gustoume que lle gustara. queda moi guai, sí, que lle gustara a tua receita, verdad? Sí. Sí. Queres falar ca xente da casa? Sí, claro. Pois mira, vou falar eu. Hola, Fina de Cambre, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como que tal? estás? Eu aquí moi ben. Vos que tal aí na tele? Nós de maravilla, me estamos vale. cocinando con pataca, talle metendo chourizo, queixo, que máis podo pedir? Alégrome. Estamos cociñando Begoña máis eu. Está el non. cociñando eles, eu estou... Xa ves, eu estou aquí, pero eu veño para o máis importante, que é falar e papar, como todos os galegos. Home, claro. Claro, entendes, Fina. Bueno, a ver, que tal? Que che parecen as receitas que están facendo? Pois calquera das dúas teñen moi boa pinta, calquera das dúas. Sí? Ves? Eu Xa. non sei por cal me decantaría, Pois mira, o obxectivo da chamada é que me digas se hai algunha que che fai máis tilín. Pero sin meter presión, eh? Eu non sei, pero casi que vou dicir como a rapaza. Eu non sei se non será de Xulio, Bueno, outra Xulier, eh? Outra Xulier, eh? Estou maravilla. fastidiada, eh? Mal empezamos. Que maravilla. É que sabes que pasa, non se pode ter todo na vida. Begoña fixo cartos pode ter Claro. e tampouco vai gañar hoxe ao programa, Claro, entendes? No, o problema é que igual sí que gana. O mellor sí que gana. Fixo non cartos, se- máis gana. Claro, nunca se sabe. Bueno, Fina, mandamosche un bico grande, vente por aquí cando queires, xa sabes que estás convidada. Pois moitas grazas. Veña. Moitas grazas a vos tamén. Chao, chao. Veña, boa tarde. Gracias, Fina. Chao, chao, un bico, un bico. Adeus. Chao. Xulio, tes algo que facer? Non, verdad? No, eu necesito tempo, que Nada. me salte... Queres tempo? Eu necesito maxia, Pois un toma, can. Maxia televisiva, vouche dar tempo. Ah, un No, can tamén. esperamos un pouco, O ainda can non estamos. esperamos, o can aguantámolo. Aí está, maxia televisiva. Xulio con tempo, e ti que tal vas? Eu necesito media hora de repouso de masa. Así Pero que xa vamos a ver. sabes, faime magia televisiva. Como Venga. que? Fíxome. Ala, veña, foi Veña, máis televisiva. magia Por mentras televisiva. tanto voulle contar a Galicia, porque pataca Hasselback, gofre de pataca, este tubérculo nunca deixará de sorprendernos. A pataca é extremadamente versátil e sempre loce, pero pouco máis sabemos dela.
E iso que comemos sobre 26 kilos ao ano por persoa. Xusto agora imos empezar coas patacas novas, as de cedo, que son pequeniñas e de pel fina e sei que non parten ao cociñadas. Despois, entre xuño e setembro, recollemos as propias da estación, algo máis grandes e moi versátiles. Son as patacas para todo. E por último temos as de tarde, esas que quedan purando baixo a terra que logo aguantan moito tempo almacenadas. Son as propias para facer puré, por exemplo, porque teñen un sabor máis potente. Non me digades a verdad que non é curioso. Se queredes saber máis cousiñas, contamos un pouco de todo en donde. Claro, nas nosas redes sociais, @voltascoprato, aí están penduradas todas as receitas. É así, tedes que seguir. Begoña, Que pasou? que faz? Estou conectando a miña Este é máquina. agofreira. Podémosla coller como se fose un trofeo. Pódela coller sin conectala. Agofreira. Fixadevos, Abre aí, mira. Con isto fais un gofre, Sí. Buah, que maravilla. Que maravilla, salados. Pero se non o temos non pasa nada. Que é o Se que non temos non falábamos pasa antes, nada. non? Hai moldes que valen nada. Que sei, 3 ou 4 euros de Claro, verdade. claro. E se non falo nunha sartén. Tamén. Pero mellor, se podes facelo coa agofreira, mellor, non? Mellor, home. Creo Vos que... oístes un can? Sí, oi un can... Mira, de verdade, tan insoportables os dous, A unha pedindo, mira, fai máis, outro, escoitaches un can, non sei que, non sei canto. Estou mirando a ver se funciona. Bueno, Abre. 45 minutos pasaron, 45 minutos 45 a 180 graus. Vale. Mira, Ala, qué abriron, maravilla, es como abrían. Sabes que me parece? Abríronse, están as cebolas asadas. así cando están cociñadiñas, teñen así, Sí, non pues sei. mira, pues estos son como as patacas cando están cociñadiñas. Entón ahora vamos a meter polo medio das follas que ten trociños de Vale. chorizo e de queixo aleatoriamente. Aleatoriamente. Eso, para que aparezca un poquinho de chorizo, que aparezca un poquinho de A tal. dela que lle gustará máis, o chourizo ou o queixo. Eu vou cargar a todo, por si acaso. Vale. Ti metelle de todo. Por eso, A dela, queres máis de chourizo ou de queixo? De queixo, de De queixo. queixo. Por máis queixo. É máis de queixo. Estás segura, Adela, queres Sí, máis sí, de máis de queixo? queixo, máis de queixo. Sí, máis de queixo. Pois carga o queixo. Carga o queixo que a Adela é das miñas. É de queixo tamén. Sí, é de queixo. É de Arzúa, ademais, este. Ves? Tú... Mira, esto podes meter xamón, podes meter O que panceta, queiras. podes meter outras verduras. O que falabas antes das verduras. Se Claro. tes un día que O- diste, hoxe vou ser sano. Claro, o queixo tamén é opcional, No, Vale. aparte isto é san porque ben ves que ten super pouca grasa. Bueno, a grasa xa vou arreglar agora cando frío os huevos, pero me refiero que non é demasiado calórico. Sí. É un plato super agradecido. Pero unha pregunta. Isto é campar, ves? Sí, eso é acampar, que queda ben. As patacas están feitas de todo ou van ser No, rematadas? están feitas de todo. están rematadas, o que pasa é que Valo non gratiñar podemos un pouco. arriesgarnos a meterlle o resto Claro. antes de que estén feitas, porque senón vanos quedar crudas. Vale. Ti para saber se están feitas, colles un coiteliño ou un palillo, calquera cousa, e basta a base da pataca, atravesas pinchas. así e pinchas. Está cocido, Xa está. Eso. Vale, ese é un bo truco tamén, Eso, Pinchar aí entón na parte de abaixo. Ahora vamos a meter aquí o... Vamos a dar caña aquí. Sí, ti vai dando. Esto queda superbonito. Vai dando. Sí, vou dando, eu. Mientras tanto vou con Bego, vale? Vale, eu vou fritir uns huevos, vale? Non fai falta que te chame, non? Son uns ovos tampouco. Por eso. Non? Que non vería Queres? fritilos. Queres? A mí. A ti, que máis ser? Sabes que salto cando Non frito quero velo. Cando frito un ovo, botolle así, dame medo. E bótome para atrás, salto así. Sí, é Podo verdad. creelo perfectamente. Ala, mira. Mira, este é a masa. Sí. No, Vale. este é a masa non, este é a máquina. Este é a masa e este é a máquina. Vale. E agora vamos botar un poquinho da masa. pero a masa, Repousou, biches. o que dicías ti, é máis espesa que máis unhas espesa filloas. con as filloas. Sí. Mira, vamos a deixar caer para que se vexa. Hola. Ves aí. Vale. Así unha culler. Vamos a estirar. E despois repártese por todo, non? E leva queixo tamén, Vale. Leva queixo, Leva queixo. Fixadevos como Agora soa, vais como soa. esparcindo. Vale. Tamén engrasei un pouquiño a parte de arriba. Vale, e agora... Ai, cago en... Queimáchesme, Begoña, outra vez. Toma, a ver, limpa. É que me queimas seguido, muller. Foi sen querer. De verdad, Non estaba moi quente. No, claro, non estaría para ti. Tú vai que suerte. Como non vai levar os dedos cada 2 por 3? Como non vai queimar? É brutismo, cociñando, é brutismo. Non, foi cañotas que meteu o dedo onde non debía. Sí. Vale, entonces darlle a volta. Doulle a volta, 1 minuto por un lado, 1 minuto por outro. Nada máis. Nada máis. Faise fácil. E xa está. Vale, xa está. Por que te ríes? Non vas fazer nada máis? Sí, vou fazer un huevo escalfado, pero ahora estaba... Estabas te rindo de que me queimaches? Sí. Un aplauso por dedo de cañotas. Vale, eu como non son nada rencoroso, aínda así voulle dar a oportunidade a Begoña de repartir 50 euros. Moi ben. Porque, señoras e señores, que cociña hoxe Begoña? Gofre de patata. Estás segura? Gofre de pataca. Sí. Segurísima. Que cociña hoxe Begoña?
Gofre de pataca. 664-48-349, teléfono do Voltas co Prato, chamade e levade 50 euriños para a casa da muller que queima persoas. Begoña. Mira, e este huevo, biches que huevo? É enorme, non? É de miña... Puxo Mira, a pon este galiña ao de miña mai. Poñe este ao lado. Mira. Mira pa aquí, mira, fixadevos. Ovo de Ríos, ovo de Xulio. Da trepa, este da trepa. Ovo de Ríos, ovo de Silleda. No, ese é de Ordes, Vistes? Este é de Ordes? Sí. Bueno, ovo de Ríos, ovo de Ordes. No, este é moi grande, Hombre, sí. Flipas. Vale, Mira, cociño, vámolo a facer. Toma este, Xulio, que é o teu. Está... Mira, eu para facer o huevo escalfado boto un pouquiño de auga Sí? e agora vamos botar un chisquiño de vinagre. Ajá. Vale? Sí. Espera. Aquí. Así. Vale. Tú non fas eso. No. O vinagre, como cheiro, que o terá? vinagre. Apostamos algo, que terá? Dúas ou unha? Dous ou un, a ver. Dous ou un. Eu digo dous. Eu digo un. Eu digo 3. Dous! Dúas xemas! Que me tens que pagar agora? Nada. Non apostaches, pero un limpio. Vale, entón, polo así e deixalo facer Sí, simplemente, deixámoslo non? facer agora, que empece a levantar. A pregunta é, por que lle poñes o vinagre? Poño yo vinagre porque para que non se me pegue na parte de abaixo, para que queda moito máis rico, a verdad? Co vinagre. Vamos a Estos son deixar que ferva. ovos escalfados de Begoña. Vamos a probar agora. Vamos allá? Sí, pero espera, Cuidado, déxame sale do botarme medio. para atrás. Vale, xa está. Aí o tes. Hola, espera, déxeme falar. Hola, Carme de Sarria, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes, cañotas. Como estás? Muy bien, muy bien. Estás vendo o gofre de pataca que está facendo Begoña? Sí, sí. Sí? Por mira, esa é a pregunta. Que cociña hoxe Begoña? Cofre de patacas. Bueno, mira ti, Pois era difícil, Mira ti que era difícil, Carmen? Era Sí. difícil. Bueno, 50 eurillos que levas. Que che parece as receitas que estamos facendo? Muy ben, muy boas. Sí? Vales intentar facer na casa? Sí, sí, todas que podo fago. Bueno, así me gusta. Pois nada, xa sabes que podes vir ao programa cando queres, que estás convidada, vale? Vale, por gracias, cañotas. Veña, un bico grande. Chao, chao. Igualmente. Chao, un bico grande, chao. Chao. Dixenlle resposta eu, pero bueno. Sí. É o que faz ti, sempre. Bueno, tamén non pasa nada. Bueno, super guai, Begoña? Fuches amable. Sí, fun amable. Moi chulo, Ahora isto falta nada, un minutiño Vale, para que se cociñe. e xa estaría. E xa estaría. Por marchamos con Xulio Mato, que despois temos que ir co público. Hola, Xulio. Hola, estou fritindo huevos. Ui, mal asunto. Teñolle pánico, Tería pánico, pero Un non pouco salta. de mal Mira, asunto, Mira que estou facendo os ovos. Por que os metes aí todos Mira, no teño batedor? aquí 4 ovos fritos, Sí, que despois non hai por que comelos todos hoxe. sí, é que vas facer con iso. Bueno, triturar, e vou facer unha salsa. Ves como está inxenio esa tixola, O que pasa é que ti Está termina... inxenio. É unha salsa de ovo, non unha salsa con ovo, ni nada, é unha salsa De ovo. É salsa de ovo frito, unhas patacas con ovos fritos e chourizo. Che, é un E prato moito queixo. universal. Prato universal. Van llegar as lágrimas, a ver. Pois a ver se acerto, vou falar con ela. Veña, vamos con Adela de Redondela que está connosco. Hola, chicos, aplauso para vos. Aplauso para vos, chicos, chicas. Adela de Redondela. Ai, que tal, como estás? Ben. Estás cheirando? Ou non? Con ganas de probar, Tens ganas de probar? Sí. E despois do que estiveches vendo, sigues pensando que Xulio... No, xa non sei, Agora vi un gofre de Begoña e dixen, igual... Porque ti imagina, ao gofre podes botar o que queiras tamén. Claro. Entendes? Claro. Ela vai facer, bueno, dunha maneira especial. Pero ti se lle queres botar ketchup, botolle ketchup. Claro. O que queiras. Que lle botarías? Uf, non sei. Botaríalle... É que eu son moi de verduras, e a mí non me fixeron nin caso. Ves? Sí. Ves? Non sei que lle botaría, verdad. Pero creo que sigo quedándome co de Xulio. Ainda así? Non sei. Vas ter que probar, Veremos. Veremos a ver. Un aplauso para ela que está connosco na Voltas co Prato. Marchamos con Xulio. Vamos alá. A ver esa salsiña de ovo fritido que está facendo Xulio, a ver como está. Xa está, mira. Hola. Esta, deixeina enfriar un poquinho. Pode probar, queres probar? Sí, por favor. Veña, A ver. probar. A ver a que che sabe. A ver a que che recorda. A que me vais a ver? Está riquísimo. A que sí? Sí, sí que está moi rico, Come caro. É só, simplemente o paso Simplemente por... triturar, un poquinho de sal. Oi, Está soando as o forno. patacas xa están. Oh, pois sí que sabe moi ben, Claro. Isto, por exemplo, falo, pódese conservar. Bueno, isto Ou non? conserva o mismo que se conserva un ovo frito. O ovo, exactamente o mesmo. Mira, fixade vos as patacas. Como moito dun día para outro. Aí a tes. Pataca Hasselback. Mira que gochada, Isto, se o probara Hasselhoff, perdía a línea. É que isto, para recordar o nome, o que tens que facer é pensar no coche fantástico. Eso, non?
Ou nos vigilantes da playa. Sí, tamén. Oi, Mira, e agora vamos a meter aquí para que decorar esa pasada. pataca. Que chulo. Buah, que maravilla, Eu xa estou Xa para estás? emplatar. Ti cando me digas Estás para emplato. emplatar? Pois veña, vai empratando. Vamos ver o de Begoña. E un aplauso para Xulio Mato. Un aplauso para él. Maravilla de prato. A ver, Bego. Vamos allá. Gofre con ovos escalfados. Mira. Hola. Vamos a poñer os oviños aquí no medio. Hola. Recordemos que ese gofre, ademais de pataca, leva queixo, que máis levaba? O gofre leva queixo pataca. Queixo e pataca, nada máis. Perfecto, ya está. Non necesita nada máis. Ingredientes diferentes. E despois Depois está leva botando salmón ao redor. Salmón afumado, así. Os ovos escalfados. E vamos a poñer un aguacate. Moi mía, a mí me encanta o aguacate. Oh, Mira. en 12 e onte. Así. Oh, E un poquinho de Ui. sal. isto vale Así. para almorzar, para tomar o domingo, ahora que está de modo brunch. Claro. Entendes? Hombre. Pois toma, faz isto, tómalo, isto é espectacular. Isto é unha delicia. Eu creo que chegou un momento de que veña a Adela e probe, non? Moi ben. Pois imos chamar cun fortísimo aplauso que veña connosco a Adela de Redondela, un aplauso para ela. Por aquí, Adela, por aquí. Vente. Ponte aquí. Ai, no, agora... Que vai chegar un momento por... Ah, escoitaste, non escoitaste na casa. Escoitei eu, que xa chega. Mirou para Begoña e dixo, no, ahora xa é outra cousa. Vamos con pregunta de concurso, 50 euriños. Como se chaman as patacas que Sí, fai dale. hoxe Xulio? Hasselback. Parecido ao do coche fantástico. Hasselback. Aceptamos o nome do... Sí, home, sí. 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 Como son as Nike. patacas? Como se chaman? Hasselback. Hasselback, 664-483-419, teléfono de Voltas co Prato, e Adela viña tan lanzada que ela xa se puxo a probar, Sí, Ah, eu no. preguntei. Preguntou. Preguntaxe el. E como ele é o presentador do programa, fixeches en caso, non? Moi ben. Veña, vai comendo, si, podes comer. Dalle. Ai, que nervios, que tensión. Vamos alá. Carmen de Gondomar, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. Mira que festa se montou aquí, que verbena pataqueira montamos no Voltas co Prato, Pero todo está rico. Bueno, esto está espectacular, A ti gusta xa pataca? A mí sí. Boa, Lo que pois pasa aquí... que é gorda. Pois tiñas que estar aquí hoxe, Tiña. Sí. Vamos alá, por 50 euriños, como se chaman as patacas que fai hoxe Xulio? Cofres. Patatas, cofres. Xulio. No, Cofres más. Xulio. Xulio fai unhas patacas que se chaman igual que o actor do coche fantástico. Non sabes, non? Él puso cofres más o algo así. Espera. Repite outra vez, por favor. Repite outra vez, Carmen. Cofres más. Casi, pero non che podo dar os 50 euros. Sinto moitísimo. Pois outro día. Veña, pa a próxima, cando queiras. Gracísimas por chamar, vale? Vale, gracias a vos. Veña, un bico Carmen. grande. Chao. Ainda agora non sei ben o que dixo. Gofresback. Gofreback. Gofresback. Bueno, era Hasselback a resposta correcta. Probaches as dúas? Provei. Ui, e tes unha opinión xa clara, formada? Sí, Pois vamos creo que alá. sí. Espera un segundo. Adela de Redondela bebo hoxe cunha receita de pataca e cociñamos dúas receitas espectaculares de pataca, pero chegou o momento da verdade. Adela, quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Pues parecía que no, pero contra todo pronóstico, Begoña. ¡Begoña! Contra todo pronóstico. Maravilla. Aquí salmón. Adela, moitísimas grazas a ti por vir Gracias a vos. e aos teus compañeros. Vémonos na próxima, vale? Gracias. Veña, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Queden coa Hora Galega na Galega. Chao. Hasta mañá.